Pois continuamos desde aquí, desde o Pazo da Peregrina de Ames, nestas xornadas nas que estamos a falar do desenvolvemento urbano de Galicia, ahora cunha ponencia a cargo de María Cadaval, ela é profesora de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Que tal? Benvida. Hola, que tal? Moi bo día. Grazas por acompañarnos. Co-directora, ademais, tamén desa Axenda Urbana de Santiago de Compostela, pola que tamén che preguntarei nuns intres. Antes imos escoitarche porque vas falar desas axendas urbanas como instrumento clave para esa planificación estratégica. Acabamos de escoitar os alcaldes da Coruña, a alcaldesa da Coruña, alcalde de Santiago de Compostela, falar desa importancia do valor que teñen para definir as accións a levar a cabo. Por que dirías ti que son necesarias estas ferramentas, as axendas urbanas? Creo que foi moi ilustrativo escoitar os dous alcaldes, a alcaldesa da Coruña e o alcalde de Santiago, por unha razón que vou explicar. Cando se conciben as axendas urbanas, en realidade concíbense para dar resposta, ou alo menos, para dar cumprimento a un dos obxectivos de desenvolvemento sostible que as Nacións Unidas ten como obxectivo, ou grandes obxectivos de cara ao ano 2030, que é o ODS número 11, que é o que fala precisamente das cidades. Pero é un ODS número 11 que é transversal prácticamente a todos os demais. Hai como 7 ou 8 ODS máis que dun xeito transversal van cruzándose coas metas e cos obxectivos que as cidades e os concellos en xeral teñen que cumprir. Por que? Vimos cales son eses obxectivos que procuran os alcaldes e as alcaldesas. Falaban fundamentalmente de un fito medioambiental, falaban fundamentalmente dun fito económico, dun fito social e dun fito de gobernanza, dun fito político. Estas 4 cuestións son as que adoitan ter cabida nunha axenda urbana. Ben, entón, a Organización de Nacións Unidas deseña eses 17 obxectivos de desenvolvemento sostible que se van perfilando e que se van discutindo nas distintas reunións e nos distintos, digamos, grandes congresos a nivel mundial que se van a facer. O último deles foi en Quito, onde se aproba un importante documento, o Hábitat 3, donde reflicte ou recolle cales son eses obxectivos de cara ao 2030, pero sobre todo de cara ao 2050 e sobre todo de cara ao ano 2100. Estamos a falar de perspectiva, por lo tanto, estamos a falar de poñer as luces longas para saber cara a onde vamos. Dicía a primeira hora Gonzalo Trenor, facía un recorrido sobre esas prospeccións de crecemento da poboación, onde xa a día de hoxe máis da metade da poboación vive en áreas, debemos falar de áreas, non de urbes, de áreas urbanas, pero no 2100 estaremos, probablemente non o vexamos, pero estarán no 80% da poboación vivindo en áreas urbanas. Este dato é un dato moi significativo a nivel mundial, mais non na Unión Europea, digamos que nesa contorna máis próxima que temos. Por que razón? Bueno, fundamentalmente porque xa a día de hoxe en Europa o 75% da poboación vive nun área urbana ou nun entorno urbano e, polo tanto, digamos que eses grandes desafíos que teñen outros lugares moito menos urbanizados non o ten a Unión Europea nin os países que forman parte da Unión Europea, pero sí teñen metas moi precisas e moi concretas que hai que acadar, porque teñen que facer fronte, ou temos que facer fronte aos desafíos que sí que son comuns e sí que son, digamos, transversais a todos os lugares. O desafío do envellecemento da poboación é un dos principais, un dos máis importantes, que é o que tira de boa parte das medidas de política que se implementan e que se poñen en riba da mesa. A transformación do modelo económico é fundamental. Estamos a falar de ter unha economía sustentable. A mí gustaríame ler unha cita, sen ánimo de cansalos, pero hai un autor alemán que xa no ano 2008, Hattens, dicía: non cabe dúbida de que o principal fito da sociedade do 2040, daquela falaba do 2040, radica en facer desexable o desenvolvemento sustentable. Coido que esta cita a día de hoxe segue a ser válida, e segue a ser válida porque temos unha tensión que neste momento convive entre o que foron os modelos de crecemento das décadas pasadas e o que teñen que ser os modelos de crecemento das décadas futuras. Entón, estamos nese momento no que o choque acaba de producirse, leva producíndose algún tempo, e agora sí, hai que pôr en riba da mesa a alternativa ou as alternativas a este tipo de políticas que, como dicía, son transversais, son compartidas, son globais, e unha estrategia, polo tanto, deseñada top-down, é dicir, de arriba cara abaixo,
necesita agora do impulso de apoio bottom-up, é dicir, da baixo cara arriba. É dicir, ese diseño está feito, pero ese diseño non se pode implementar sen os actores principais. Eses actores principais son precisamente os actores locais, non? Daí que sexa tan importante a implementación da axenda urbana. Entón, hai unha axenda urbana supranacional, hai unha axenda urbana europea, hai unha axenda urbana española e agora son os concellos os encargados de facer cada seu as súas propias axendas urbanas. Apuntaba Bugallo antes unha cuestión que coido que, bueno, dita por un economista, igual non ten moita trascendencia, non? Pero dicía, bueno, é a forma que vamos a ter de acceso aos fondos europeos. Pois claro, é dicir, esa é a panca, non? Que a Unión Europea deseña para que todas estas grandes ideas acaben realmente materializándose e concretándose nas distintas accións que as entidades locais teñen que levar a cabo. Digo entidades locais porque cando falamos de axendas urbanas, me coido de que deberíamos engadir axendas urbanas e rurais, porque o territorio é un territorio único e debe ser concebido como tal, non? É dicir, ese fito de gobernanza do que falaba ao principio é un fito de gobernanza que debe ter, coido que un papel principal e fundamental na execución real da axenda urbana ou das axendas urbanas. E a integración do rural, ademais, ao respecto deste último tamén é importante, mencionaba, creo que era o alcalde de Ames, o inicio tamén como os propios veciños, dicía, do rural tamén, bueno, iban encaminando, iban facendo peticións, non? No, é que é fundamental, é dicir, cando falamos do cambio de modelo productivo, falamos moitas veces dunha economía de proximidade. Que é economía de proximidade, se non a integración do rural co urbano, non? É dicir, volver a ollar aquelo que temos ao noso redor. Esas cidades de 15 minutos, pero eses territorios de 45 minutos son os que están concebidos dentro da visión dunha axenda urbana, do mesmo xeito que hai un obxectivo 30-300, non? É dicir, que cada persoa dende a súa casa debera ter a posibilidade de ver 3 árbores, de ver pois, nunha contorna de 30 metros ter un entorno verde e a 300 metros do parque ou da zona verde máis lonxana. Estes obxectivos, de algún xeito, que fan é hibridar a parte máis urbana de cada concello ou de cada territorio coa parte rural, sen dúbida ninguna. Non só dende a perspectiva económica, senón tamén, por exemplo, dende a perspectiva da mobilidade, senón tamén, por exemplo, da perspectiva dos residuos. Un dos grandes problemas que teñen a día de hoxe as cidades, un dos grandes problemas que teñen a día de hoxe as áreas rurais son que facemos cos residuos que xeramos ou que se xeran en determinados lugares dun xeito moi concentrado e que non están preparados para poder dixerir, para poder metabolizar todas estas cuestións que son as que forman parte do corpo principal do deseño dunha axenda urbana. Que balance farías, como evaluarías o traballo feito aquí nas axendas urbanas rurais, non? A partir de agora teremos que facer ese apuntamento, engadir tamén a eses entornos rurais, aquí no máis próximo, pero tamén en Europa, por esa importancia que dicías, non? Ese matiz do 2100 con respecto a todo o mundo, pero esa realidade europea neste momento, non? Da presenza, sobre todo, de cidadáns nas áreas urbanas. Sí, Europa leva moito tempo discutindo sobre isto. Dicía que o punto de inflexión é o Hábitat 3 ou esa conferencia en Quito, esa reunión das Nacións Unidas en Quito, e sobre todo a pandemia, que acelerou dun xeito moi importante, moi significativo, a plasmación real do que viñan sendo as grandes discusións que se facían nos entornos urbanos arredor das propias axendas urbanas. Entón, Europa deu un impulso moi importante cos fondos Next Generation, pero xa antes se viña traballando nisto. En España, o Ministerio de Transportes e Axenda Urbana lanzou un plan piloto no que formaron parte 128 cidades españolas, 128 cidades españolas que eran un pouco avanzadilla do que habería que facer para deseñar e para implementar unha axenda urbana. Dentro desas 128 cidades españolas estaba A Coruña, estaba tamén Santiago de Compostela. Esta é a evidencia do que dicía antes, non? O deseño faise de arriba cara abaixo, mas a implementación ten que ser de abaixo para arriba, porque senón non se consegue nada. Que
que plantexa o Ministerio? O Ministerio plantexa 10 obxectivos estratégicos principais e fundamentais, arredor dos cais poden xirar despois as accións concretas que se elaboran a través do PEAL, o Plan Estratégico da Administración Local. Cada administración local pode ter o seu plan estratégico concreto, pero sempre ten que estar enganchando as perchas das accións en cada un deses 10 obxectivos xerais e xenéricos que ten a Axenda Urbana Española, que a súa vez está inserida na Axenda Urbana Europea, como non podía ser de outro xeito. Xa que estamos falando de Europa, ademais, dicía a alcaldesa da Coruña, resaltaba a chegada de fondos europeos á súa cidade. Que podemos esperar, María, neste campo da implementación dos fondos Next Generation? Bueno, pois podemos esperar, por unha banda, eu coido que nos vindeiros anos, dun xeito moi á presa, porque apenas temos tempo para a execución deses fondos. Se temos bons proxectos e grandes proxectos que van encardinados precisamente para a consecución deses obxectivos que plantexa a Axenda Urbana, poderánse conseguir eses fondos europeos. En caso contrario, non, é dicir, o que non podemos estar esperando, estar agardando a que fagan os demais para facer nós, senón que precisamente os bons proxectos e os grandes proxectos en áreas de desenvolvemento urbano e rural están a ter un impulso moi importante a través deses fondos Next Generation. Os concellos que se queden fora, digamos que perderán un tren moi importante, sobre todo a oportunidade de engancharse e incardinarse a esta transformación. As cidades son corpos vivos que normalmente van transformándose. Tivemos unha primeira etapa de desenvolvemento urbán onde as cidades eran compactas, eran moi pechadas, eran moi cidade e nada máis. Pasamos a unha segunda etapa, fundamentalmente a partir dos anos 90, anos 2000, onde as cidades o que fixeron foi dispersarse. Esa dispersión das cidades tivo moitas vantaxes, pero tamén moitos inconvenientes. É dicir, cando se dispersa unha cidade e non se conecta, por exemplo, vemos cales son os custes que temos que asumir neste momento actual. Agora, o que se pretende ir a unha compactación distinta, dicir, unha recompactación, pero tendo en conta eso que xa foi creado e, polo tanto, xa non se pode desfacer, pero sí hai que conectar, sí hai que canalizar e sí hai que, de algún xeito, humanizar todo iso para que volva a ter unha coherencia de vida e coa súa propia vida interna e externa. Mencionábamos antes as entidades locais, teñen un papel importante tamén en todo este proceso, non? Contanos que elemento xogan aquí neste proceso. Sí, no proceso de elaboración da Axenda Urbana, eu coido que é interesante, decía antes que houve un proxecto piloto, 128 cidades en España. Eu conto o caso de Santiago, que é o que coñezo directamente a través desa codirección executiva, da parte máis real, que é a participativa. Fundamentalmente son 3 fases, unha primeira fase de diagnose, unha segunda fase de participación e unha terceira fase de execución, é unha palabra moi importante, execución e control. Estas son as 3 fases. Isto lembranos un pouco aqueles que xa estivemos na elaboración dos plans estratégicos cando daquela nos anos 2000, seguramente algúns dos alcaldes que están aquí soe de cerca. A elaboración dun plan estratégico é unha cousa fundamental para saber cara onde iban os concellos, ou as cidades, ou os territorios. O que pasa é que os plans estratégicos, ao meu modo de ver, tiñan unha debilidade agora superada, e era que ti pechabas o documento, entregabas o documento e aí se acababa o traballo. Agora non, agora o plan estratégico de acción local que conforma a Axenda Urbana ten esta terceira pata, que é a da execución e a do control. É dicir, do mesmo xeito que se propoñen 10 obxectivos específicos, cada concello vai a determinar cales son os seus concretos, vai a determinar cal é o seu plan de acción, vai a determinar como se van a executar esas accións e, sobre todo, vai a ter que aplicar os indicadores que, neste caso, o Ministerio elaborou para comprobar o grado de cumplimento desa axenda urbana. Porque non é só ter unha axenda urbana para ter acceso a esas novas posibilidades, non. Hai que ter configurada, conformada e aprobada a axenda urbana para que despois se poida chequear, se poida medir, se poida controlar realmente cal é a execución práctica e real deses grandes fitos que se van a marcar cada un dentro da súa propia configuración da axenda urbana. Entón, os concellos teñen ese papel moi importante, non só de deseño, senón tamén de execución e control. E despois, apuntaban antes tamén os alcaldes,
unha cuestión importante, non? Nesta fase de diagnose hai pouco que discutir. Bueno, a veces tamén se discuten algunhas cousas, pero unha cuestión prácticamente técnica ou moi técnica, non? Aquí é moi importante involucrar aos técnicos do Concello, as persoas que están no día a día das cuestións máis importantes que afectan á cidadanía, porque son as coñecedoras de todo o que está a pasar nese Concello. Entón, a diagnose está moi ben facela pois, con expertos de fora e demais, pero fundamentalmente contando coa participación das persoas que forman parte da sala de máquinas diaria do que é o funcionamento dun Concello. A segunda fase é a de participación. Non? Hai unha cuestión moi importante, este foro contribuía a elo, é que a xente normalmente isto da xenda urbana parece que é unha cousa que lle queda moi lonxe, que non lle afecta e que, polo tanto, nin lle ocupa nin lle preocupa. Bueno, iso é o principal traballo que temos que facer cando nos encargamos dunha fase de participación. En primeiro lugar, explicar, comunicar, transmitir a xente que é isto da xenda urbana, para que vai a servir e, sobre todo, cal é a importancia de que se impliquen e de que participen. Non? Entón, a primeira labora dentro desta segunda fase é fundamentalmente didáctica. Temos que explicar o porqué é tan importante isto. En segundo lugar, nós en Santiago que fixemos foi crear 6 grupos de traballo. Foron os chamados 6 grupos de impulso e seguimento, ou 6 GIS. Grupos de impulso e seguimento que van na liña dos 10 obxectivos que marca a Axenda Urbana Española, pero cunha especificidade importante, ou dúas especificidades moi importantes. Dentro deses 10 obxectivos, por exemplo, a cultura, a arte e a educación non aparece como tal, pero nos creamos un grupo de traballo específico para iso. Por qué? Pois porque Santiago de Compostela non se entende sen o seu patrimonio, sen a súa arte e sen a cultura que irradia e, polo tanto, consideramos moi importante crear ese grupo de traballo, do mesmo xeito que consideramos moi importante introducir 2 eixos transversais que tampouco están neses 10 obxectivos, como son a digitalización e a igualdade de xénero. Entón, fixemos 6 grupos de traballo, tendo estes 2 transversais sempre presentes e sempre en riba da mesa, e a eses grupos de traballo convocamos a toda a sociedade representada, é dicir, tiñamos representantes de todos os partidos políticos que están no Concello, de todos os sindicatos que teñen acción no Concello e arredores, de todas as asociacións de empresarios, de veciños, culturais, etc., etc., cada un deses grupos, digamos, foi confeccionado a medida. É dicir, os que iban a falar de economía, pois igual non falaban de cultura, patrimonio e arte, pero igual tamén, non? Entón, o que fixemos foi, primeiro, 6 grupos separados, 6 compartimentos estancos, onde partíamos dunha pregunta, e a pregunta era, bueno, cal é para vos o estado da cuestión e que credes que se pode facer para mellorar isto nesta liña, nesta outra, que é a que nos marca a Axenda Urbana. Bueno, tivemos, dende o mes de marzo ata o mes de xullo, moitísimas reunións, moitísimas tardes enteiras, porque son tardes de xente que sabe moito sobre os temas para os que se convoca e que ten moitas ideas e, polo tanto, son moi proveitosas, non só a exposición das ideas, senón a confrontación desas ideas. Había temas que estaban clarísimos, pero había outros temas que eran moi delicados. O tratamento dos residuos é un tema moi delicado. E tiñades esas expectativas de que a resposta fose tan positiva? Pois mira, inicialmente íbamos cun pouco de medo, teño que dicilo, pero tiñamos unha boa experiencia do Plan Estratégico de Santiago. É dicir, Santiago é unha cidade onde hai moita xente pensando, moita xente que continuamente ten proxectos, quere facer cousas, e darlle a oportunidade a toda esa xente de que os poida compartir, de que os poida discutir, de que os poida intercambiar, normalmente a resposta é favorable, pero neste caso foi excepcional. Eu teño que agradecer como a parte convocante, non só a acollida, senón tamén o traballo que toda a xente fixo dun xeito totalmente desinteresado, gastando tardes, investindo tardes, coido que me ha caído, de discusión, para despois volcarse en grupos máis grandes. É dicir, o que nos fixemos tamén foi unha construcción de abaixo cara arriba. Primeiro, os grupos reuníronse por separado, cando xa tiñamos máis ou menos claro e consensuado a proposta ou as propostas de cada un dos GIS, o que facíamos era elevar, é dicir, xuntar 2 GIS que fosen compatibles entre os temas que trataban e despois, sucesivamente, até chegar a unha última reunión onde se reuniu toda a xente, se xuntou toda a xente e iso deu lugar á elaboración
dun documento, que é o documento propositivo da Axenda Urbana de Santiago de Compostela. Ben, que quere ser este documento? Porque hai que entendelo ben, eu coido que hai que aclaralo ben. Este documento, como se apuntaba antes, é un documento de horizonte, non? É un documento onde se marcan as liñas estratégicas, pero non se marcan as accións concretas. Por qué? Porque as accións concretas correspondelle marcalas ao equipo de goberno que está en cada momento co poder, non? É dicir, eu non lle podo dicir a corporación municipal que vayamos a ter no ano 2027 cales son as accións concretas de política que ten que realizar, pero sí que podemos marcar cales son os horizontes que se pretenden conseguir a través da política local. Entón, eses grupos de traballo deseñaron esas liñas estratégicas e fundamentais. Unhas liñas que foron enriquecidas cunha participación da cidadanía, digamos, sen convocatoria ad hoc, a través dos centros socioculturais. O primeiro que houbo foi charlas, como dicía antes, didácticas, de explicación, de concienciación e un pouco de implicación da xente que normalmente non participa como representación de outros colectivos, pero que si lle interesa discutir e pensar a súa cidade. Bueno, tivemos unha acollida moi importante nesa primeira etapa didáctica, pero sobre todo na segunda etapa, que é a participativa, na que lle pedíamos que deseñasen o Santiago do futuro. E entón, claro, aquí hai propostas moi pequeniñas, como pode ser a farola que ten cada quen diante da casa que lle gusta máis ou que lle gusta menos e que quería que fose, e outras completamente ambiciosas. Isto foi unha experiencia fantástica. Estas propostas levábamolas aos GIS, discutíamolos, houbo moitas que se incorporaron a ese texto final. Do mesmo xeito que se incorporaron moitas propostas en na que ás veces poida parecer que non é moi importante, é importantísimo implicar a xente máis nova. Entón, a través dos colexios e a través dos institutos, fíxose unha campaña, primeiro, uns talleres didácticos, en segundo lugar, uns talleres de participación. Increíble a cantidade de aportacións que os nenos e as nenas máis novos fixeron precisamente e se incorporaron precisamente nese deseño do Santiago do futuro. É dicir, te preguntaslle a un neno, a un adolescente, como quere que sexa o Santiago no que vai a vivir no futuro, e ten moi clara a idea de cidade ou a concepción de cidade que lle gustaría ter no seu futuro. Coido que é fundamental contar con eles. Entón, incorporamos tamén iso, do mesmo xeito que incorporamos aportacións que se foron facendo noutro tipo de eventos, campañas e demais, como o Make Fair, que se fai na Cidade da Cultura, onde pasan milleiros de persoas, eses milleiros de persoas durman ou non durman en Santiago, viven Santiago, e tamén para eles é importante que se deseñe esa cidade do futuro. Por lo tanto, tivemos moi en conta esas aportacións. Ben, con todo iso, o que se fixo foi o volcado dun documento que se aprobou por unanimidade no Consello Económico e Social no mes de xullo. Recalco isto porque me parece que é importantísimo, é dicir, esa unanimidade está nos eixos estratégicos. As accións concretas corresponden ao equipo de goberno. O equipo de goberno aprobou no pleno do mes de setembro, que antes referenciaba o alcalde, cales son as accións concretas para cada un deses eixos que o actual equipo de goberno quere levar a cabo. Ben, cal é a seguinte fase que temos na Axenda Urbana? Controlar, medir, cuantificar, se realmente esas accións que o equipo de goberno está a implementar ou quere implementar vai a ter un impacto medioambiental que se esperaba, vai a ter un impacto na transformación económica que se esperaba, vai a ter un impacto na calidade de vida da cidadanía que se esperaba. E todo eso vai a cuantificarse, vai a medirse e vai a poñerse un seguimento que cada 3 meses vai a ter de xeito interno, a través do Consello Económico e Social, pero que anualmente se fará unha publicación deses indicadores a través da páxina web, que xa leva tempo aberta, onde a cidadanía poderá ir vendo o termómetro de cumprimento ou incumprimento que o equipo de goberno fai da súa propia axenda urbana, e non só a cidadanía, senón tamén altas instancias europeas, que son as que teñen que decidir a que cidades, a que concellos lles otorgan eses fondos europeos ou non. Entón, coido que ese feedback, esa rendición de contas é moi importante, non só para os que vivimos e habitamos no mundo local e aqueles que teñen responsabilidades no mundo local, senón sobre todo tamén para ver por arriba
canto é e cal é o grado de consecución dos obxectivos que ao fin e ao cabo é o que se pretende con estas axendas urbanas. Interesante coñecer ademais en detalle, polo miúdo, tal como nos tes contado como se foi artellando todo isto, que pasos se foron dando. Contanos o último, porque creo que mencionabas que houbo tamén, claro, normal, algún atranco, cuestións máis sensibles. Unha delas... Atranco non, discusión. Máis discrepancia, non? Por exemplo, no tema das materias, non? Decías da reciclaxe, dos residuos, foi un dos aspectos, non? Así un pouco máis sensible. Fundamentalmente, houve dous temas moi delicados, porque nos outros temas sorprendería o nivel de visión conxunta e global que ten a cidadanía. É dicir, somos conscientes de cales son os nosos problemas, sabemos perfectamente cara onde queremos ir, non? E outra cousa é que, bueno, uns o fagamos dun xeito, outros do outro, pero ao fin e ao cabo, digamos que eses camiños, non? Esas estradas, están moi ben definidas e moi ben deseñadas. Claro, no tema do tratamento dos residuos sólidos urbanos, hai concepcións distintas, non? Aquí saiu o tema da compostaxe por unha banda, había xente que era moi defensora da compostaxe en determinados núcleos e entornos urbanos, en fronte estaban aqueles que constataban que ese non era o mellor sistema, senón que o mellor sistema era outro que se propoñía unha recollida selectiva en distintos contedores, con un tratamento diferenciado, e despois outro dos temas así tamén que máis confrontaron foi o tema das illas enerxéticas. Hai xente moi favorable á autoproducción de enerxía eléctrica e a unha configuración dos concellos como entes de algún xeito organizadores desa coproducción da enerxía eléctrica, autoproducción por comunidades de veciños, por barrios ou por lo que fose, e había outra parte dos asistentes que non estaban nada de acordo con esta concepción e con esta visión. Claro, entonces, ese choque é un choque moi importante, porque é un choque case de concepción ex ante, non? É dicir, independentemente de cal sexa o concello, pois hai posturas que son distintas e que están enfrontadas. Na axenda urbana o que se recolle, entón, é aquela cuestión de consenso. E a cuestión de consenso é que, por unha banda, temos un problema para a recollida e o tratamento de residuos, e xa cada quen, o que veña, que decida como vai a facer, e temos un problema, estamos a vivir nestes momentos, un problema de acceso á enerxía, e vamos a ver como cada quen o resolve, non? Pero esa liña estratégica quedou perfectamente marcada e consensuada. O que non está consensuado é a acción concreta para dar resposta a eses desafíos. Bueno, pois de desafíos imos seguir falando de contado xa pois sobre o terreo en dous municipios aos que nos imos a chegar de contado desde aquí, desde Ames. María Cadaval radiografiando para nós todo ese traballo das axendas urbanas con ese exemplo práctico do traballo feito en Santiago de Compostela como codirectora desa axenda urbana, tamén profesora de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Grazas por acompañarnos aquí nestas xornadas. Grazas a vos.